Compañeiro xornalista, tamén escritor. Bos días, Fernando. Hola, moi bos días. Ben, publicaches no 98 do século pasado, Exactamente. xa temos que falar así. Metílico, 50 años envenenados. Tamén escribiu a novela Deus xogando os dados en 2011, pola que recibiu o premio Vicente Risco. E agora vense de estrenar o documental Metílico, A bebida da morte, no Festival de Cine de Ourense. Bueno, contanos como foi recibido o documental. Pois a verdade é que foi unha experiencia moi satisfactoria tanto no momento da rodaxe como na estrea, posto que outro día estaba ateigado de público o auditorio de Ourense. Estrear un documental nunca é doado, e máis nestes tempos que as dificultades que hai no cine, pero a resposta foi masiva, unánime, os parabéns tamén, non? Pero penso que máis aló da calidade técnica que pode ter o documental, o verdadeiramente importante foi que poidemos facer ese recoñecemento social que durante 50 anos se lle negaron as vítimas do metílico. Eu non sei moi ben por que esta historia permaneceu agochada durante tanto tempo. Sei evidentemente que foi quizáis debido a que non houbo xustiza nun proceso judicial onde non houbo indemnizacións para vítimas, os acusados non cumpriron as penas ás que estaban condenados, e tampouco a administración se quixo facer cargo da súa responsabilidade. Entón estamos a falar dunha verdade incómoda, estamos a falar dunha certa vergoña social que durante 50 anos cubriu todo este proceso do metílico, e que penso que outro día, ca estrea do documental, pois se fixo en parte esa xustiza social que todos reclamábamos para as vítimas e para as súas familias. Con que material contachedes para? Porque imagino que testemunhos de supervivintes, ou si que quedan aínda, imagino, algún. Bueno, para a documental contamos con unhas innovacións importantes, porque podemos recuperar un audio, documentos sonoros do propio xuízo que o fiscal Seoane gravara cando ele estaba informando. No seu turno de informe gravou con un magnetófono daqueles que había antiguamente, gravou as 7 horas de informe, e tivemos acceso a uns fragmentos de aquel informe do fiscal Seoane que o presentamos no documental como primicia. Tamén por primeira vez falaron dous abogados, Nemesio Barxa e outro abogado, Amando Prada, que habían intervido inicialmente no proceso, un deles que fora o primeiro abogado de Rogelio Aguiar e de María Ferreiro, os dous principais acusados, e outro, Nemesio Barxa, que defendía a unha das empresas implicadas. Pois temos as testemunhas por primeira vez destes dous abogados, e logo tamén contamos con material gráfico que por primeira vez tamén se viu a luz despois de tantos anos. É certo que é moi complicado reunir información despois de 50 anos. Os medios de comunicación non son o que eran. Antiguamente prácticamente había moi poucas fotografías, non se rodaba, non se filmaba ningún tipo de imaxe. Entón, para un documental cinematográfico que fundamentalmente é imaxe, pois foi un dos atrancos máis importantes. O que si pudemos facer foi ficcionar algunhas partes, como por exemplo a famosa festa de Punxín, onde a taberneira morreu o mesmo día da festa e a festa convertiuse nun velorio. Eso pudémoslo recrear. E recreamos unha parte moi importante que arranca o documental, que é o momento en que un señor de Cenlle, Emilio Rodríguez, se queda cego. En ese momento vemos como esta persoa sai un día pola mañá, levántase e ve todos os campos nevados en primavera. Entón asústase e chama a súa muller, e cando resulta que a muller sae ao balcón e ve que todos os campos están verdes, pois rífalle a él, non? Porque non o deixa dormir, non? Pero este home vai ao cuarto de baño preocupado, mareado, dolorido do estómago, e di que a última imaxe que ele lembra na súa vida é ver o seu rostro reflexado no espello, e que nese momento comezou a nevar dentro do cuarto de baño porque se estaba queimando o nervio óptico, e a continuación faise unha luminosidade absoluta e de seguido a oscuridade total. E nunca máis volveu a ver. Por desa maneira arrancamos o documental, que penso que é un documento, unha testemunha moi importante. Que aparece no libro tamén, aparece recollida, non? A anécdota. Como era a información nos medios de comunicación? Que información se fixo deste caso? Pois a información era unha información que tiña moita calidade. Teño que recoñecer que todas as fontes que eu consultei, tanto revistas da época como xornais de ámbito local e de ámbito regional, reflectían unha información moi detallada, unha información onde non había censura. O que si non había, evidentemente, era a implicación que o fiscal Seoane tentou facer do Estado por a deixadez de permitir que un veleno tan importante como era o metanol, o metílico,
poidese circular libremente por as bodegas de España. Eso evidentemente non se reflexou porque o Estado non permitiu que se investigara por esa vía. Pero en cuanto, digamos, o delito penal, o delito contra a saúde pública, que foi por la que foron xulgados 11 procesados, os medios de comunicación fixeron unha recopilación perfecta, fixeron unha recreación día a día durante os 15 días que durou o xuizo, e penso que eso foi unha das fontes fundamentais nas que puden eu beber para poder, digamos, completar toda a información que durou 5 anos de investigación. Imos a quitar un fragmentiño do tráiler do documental. Fue un envenenamiento masivo. Miles de litros, de hectolitros. Muchos de las facetas del franquismo trataron de ocultarse, probablemente esta también. Que estaban poniendo en pie una tragedia espantosa. Le llegaban cartas de amenaza. Era un veneno que se había extendido por toda la población. ¿Puede volver a ocurrir algo como el caso metílico? Categóricamente afirmo que sí. A pregunta é evidente, ese final é tremendo, non? Pode volver a ocurrir unha cousa así, por qué? Bueno, de feito está ocurrindo agora mesmo. Está morrendo xente no mundo prácticamente cada semana por consumo de alcohol metílico. Fai 2 días en México morrían 2 rapaces, fai unha semana en Ecuador, fai 2 meses aproximadamente en Libia morrían cerca de 90 persoas. É dicir, claro que está acontecendo. O que non é improbable é que aconteza coa mesma magnitude que aconteceu nos anos 63, porque evidentemente estamos a falar de que os controis sanitarios hoxe en día e alimentarios son moitísimo máis exhaustivos, e en España é moi difícil que isto poda volver a acontecer. Ahora ben, eu o que digo é que con que só haxa unha persoa que poda morrer ou que poda verse intoxicada co tema do metílico, xa abondaría para que saltaran as alarmas, porque eu penso que todo este ocio que está asociado ao alcohol, o botellón, o garrafón, todo isto que vemos dende fora como unha certa, si queres, como unha brincadeira, como unha certa permisividade de cara aos nosos xóvenes, tenos que facer chamar moito a atención, porque non é un xogo, o tema do alcohol non o é, e máis en tempos de crise onde ninguén está libre de que desaprensivos poidan volver a repetir algo parecido. Por eso digo eu que sí que pode volver a acontecer, pero non na mesma magnitude. É que sobre as bebidas alcohólicas un control absoluto non o hai, porque incluso o propio consumidor ás veces quere produto do chamado da casa, viño da casa, o licor da casa, e sobre eso non hai ningún tipo de control sanitario. Claro, nos destilados aínda máis, non? Porque hai unha certa laxitude nese sentido, e hai moitas bebidas destiladas, aguardentes, licores, cafés, que non pasan os controles sanitarios que teñen que pasar, non? E entón eu penso que que o damos por bo, que é o peor, quizás o consumidor que o dá por bo, decir, casi o prefire, non? Decir, pois se da casa máis de confianza, non? Eu aí teño certas reticencias, porque o feito de que as cousas sexan da casa, como decimos entre comillas, non quere decir que sexan mellor, evidentemente. Alguna casa ten que ser, non? Claro, alguna casa ten que ser, pero claro, temos que ter moito cuidado con eso. Tampouco hai que demonizalo todo, porque evidentemente non podemos estar en ningún extremo ni no outro, pero sí, evidentemente, todo que está controlado, todo que está perfectamente normativizado por as exixencias sanitarias e alimentarias ten moitísimo máis control, evidentemente, por a súa trazabilidade. Pero eu incido moito máis nunha necesidade preventiva. É dicir, non é cuestión de poñer panos quentes cando acontece unha traxedia destas, senón que témonos que fixar incluso nos comas etílicos que moitos xóvenes sofren os fines de semana. E estes xóvenes, evidentemente, isto non é unha cuestión que se solucione dun día para outro, isto é unha cuestión de educación, é unha cuestión onde os pais temos moitísimo que decir e moitísimo que ver, pero isto sería para falar longo e tendido de outro tema, que é un tema moi escabroso, non? Ben, houbo, creo que oficialmente 51 mortes, pero falase de moitas máis reais, non? Pois mira, con unha soa operación matemática che resposto a esta pregunta. Rogelio Aguiar, que foi o principal encausado, mercou 75.000 litros de alcohol metílico. Si unha soa copa bastaba para matarte ou para deixarte cego, unha soa copa de licor, café, de aguardente, do que fose, cantas copas se poden elaborar con 75.000 litros de alcohol metílico? Son miles. E eu, cando lle preguntaba ao fiscal, para poder ser riguroso nesta investigación, cuánta xente pudo morrer, el mo explicaba cunha frase moi práctica. Me decía, mira, as velliñas de aldea, estas co pano negro na cabeza, e os negriños de Guinea caeron como moscas.
porque decía que realmente nunca se poderá saber realmente en Nova York, que morreron moitos vagabundos na emigración española en América, en Europa, que comezaba tamén a emigración, enviábanse cargamentos e botellas e caixas, non? Entón nunca se poderá saber con exactitude canta xente puido resultar víctima do metílico. E o fiscal me decía, o fiscal Fernando Seoane, nas moitas reunións que mantivemos os dous para falar deste tema, me decía que poderon ser miles as víctimas. E eu decía, pero, don Fernando, miles é moita xente. E dice, sí, pero fai unha simple operación matemática. Se unha súa copa basta para matar, cantos litros ou cantas copas se poden facer con 75.000 litros? Tremendo, moitísimas, impresionante. Entón, según o que estás dicindo, un simple vasiño xa te podía matar. Imagino que supervivintes documentados tamén, sabes de algún que tomara o viño e que quedara e pudera vivir? Correcto, eso dependía curiosamente do metabolismo de cada persoa, e o que non sabían os médicos, o que non sabía a ciencia naquele momento, porque eles, cando chegaba unha persoa intoxicada por metílico, pensaban que eran por aneurismas cerebrais, que pensaban que podía ser un ictus, que pensaban que podía ser meningite, pero curiosamente non sabían que o principal antídoto do alcohol metílico era o alcohol etílico, é dicir, de aí que moita xente que consumía ou que tomaba chiquitas nun bar, noutro, que tomaba pois unha copa aquí, outra copa lá, esa xente non resultou máis que con certas molestias. Por qué? Porque se tomabas unha copa de alcohol malo, por decirlo así, do metílico, e logo contrarrestabas en outro sitio, tomabas unha copa de alcohol bo, digamos que facía de antídoto. Pero eso non se sabía. De feito, hoxe en día, as intoxicacións metílicas trátanse precisamente con componentes relacionados con alcohol etílico, porque, digamos, químicamente a transformación do organismo fai que ese dano interno que provoca o metílico non sexa tal coa axuda do alcohol etílico, pero daquela non se sabía. Pensábase que se eran aneurismas, que se eran meningite, e moita xente quedou cega porque o primeiro lugar onde ataca o alcohol metílico é o nervio óptico. Transfórmase no corpo humano nun veleno, e ese veleno ataca directamente unha das partes máis débiles que temos, que é o nervio óptico. Por eso, de aí que a xente comece a ver que empeza a nevar e o que está facendo é que manda o nervio óptico. O paso seguinte xa son, digamos, fallos multiorgánicos e remata con morte. Bueno, xa non nos queda moito tempo, por desgracia, porque hai moitos temas sobre este asunto que nos que entrar, pero antes de rematar, quixera que nos falaras de, aparte do documental, estáse falando tamén da posibilidade de facer unha película. Efectivamente, Emilio Barrachina, o director do documental, cando coñeceu, digamos, toda esta realidade, desde o primeiro momento interesouse. Ele é un director de cine madrileño con unha contrastada trayectoria, e tengan na súa idea a posibilidade de poder facer unha película sobre o metílico, pero non queríamos deixar pasar este 50 aniversario do caso do metílico sin deixar unha pegada, sin deixar, digamos, unha imaxe do que foi aquela tragedia. Entón, optamos inicialmente por facer este documental, que é moito máis sinxelo que facer unha película, por todo o que supón de producción, por todo o que supón de preparación. Entonces, ahora, unha vez que fixemos este documental nestes 50 anos, pois ele está planificando para intentar facer unha película, sí. E o documental eu entendido que poderemos ver tamén na televisión. Correcto, o documental vai se emitir en Televisión de Galicia e en Televisión Española, pero dependerá das datas que les poñan. Agora no Festival de Ourense emitiuse en castelán, hai dúas versións, castelán e galego, e dende logo isto quero eu que sirva, e penso que vai a servir como homenaxe social e silencioso a todas as víctimas do metílico.